Pouco marisco e pequeno. Con estas pesimistas expectativas afrontarán a volta ao traballo os 1.500 mariscadores da Confraría de Noia, que o próximo luns volverán faenar. Pois as expectativas en principio son de menor cantidad de marisco que outros anos, un tamaño máis pequeno. Seguimos con moita atención pois a información que nos dan desde a Cofradía de Noia, desde o Departamento da Bióloga da Cofradía de Noia. Seguimos o tema con moita preocupación, porque ao final os mariscadores o que queremos é traballar, e queremos un bo estado das nosas rías, e queremos poder levar ás casas da xente, ás empresas que o traballan, o mellor marisco do mundo. Aínda que as previsións non son boas, dende o sector agardan que non se repita a situación do pasado ano, cando a campaña tivo que pechar apenas dúas semanas despois do seu inicio. Confían en que poida, polo menos, alongarse ata o Nadal. Gustaríanos que, polo menos, como eran as previsións, que aínda que non fora unha campaña moi boa, que chegara hasta Navidades e que permitira pois suministrar algo de materia prima a todo aquel que o require, e nós mesmos pois poder traballar e irnos recuperando pouco a pouco deste ano tan malo que foi o ano pasado, non? A situación non é exclusiva da Ría de Noia, posto que o resto de Galicia está igual ou peor, polo que dende Pla de Mar volven insistir na necesidade dun plan de recuperación da productividade a longo prazo.